A Universidade de Vigo, a través do campus de Ourense, incorpórase á Mesa Termal en calidade de institución de apoio científico. Preténdese achegar asistencia e soporte científico ás decisións das administracións locais relacionadas co ámbito termal. A Mesa Termal é unha mesa de coordinación, unha mesa que se puxo en marcha con un indudable éxito a pesar da súa corta período de vida, dende outubro, e que ten como finalidade fundamental coordinar todas as administracións, que son moitas e moi variadas, respecto dos proxectos termales, que son proxectos estratégicos na nosa provincia. Vimos a oportunidade de que a Universidade lle dera ese plus a mesa que suporía o avance en investigación, a colaboración en investigación que tería pos proxectos, é dicir, que además da xisilización administrativa, agora eses proxectos van a contar ca colaboración da Universidade precisamente coa finalidade de ese avance en esas posibilidades de investigación, e además unha investigación con toda a potencia que ten a Universidade. As administracións provincial, autonómica e estatal crearon en agosto de 2023 unha unidade de coordinación para impulsar a ampliación e a sustentabilidade do sector termal na provincia. As potencialidades que ten a Universidade teñen que estar ao servizo da cidadanía, ao servizo de todos os cidadáns e as cidadáns da provincia de Ourense. En este caso, formar parte da mesa termal creo que é moi importante para nós. Dentro da nosa modestia, imos a facer todo o posible para que os distintos proxectos se poidan desenvolver do mellor xeito posible. E como moi ben decía o presidente, ademais, acabamos de recibir a nova de acreditación do Campus Auga, o que fai que sexa todavía máis acaído, así como